Si vostedes dan licencia, empezarei a tocar. Deciros que contamos con máis de 1000 instrumentos étnicos de Galicia. Ou perdeu o muletiño ou se parou con alguén. Ai, Xuxa, ai, Xuxa, ai, Xuxa. Ou perdeu o muletiño ou se parou con alguén. Este é un instrumento que se fai con unha cabaza e chamase choquén, porque reproduce o sonido moi parecido a galiña choca. Eu teño un canciño, miña nai ten 5. O máis pequeniño xa lle pega un brinco. A vasoira empregada para rexuntar a fariña no tremiñado, no muiño, e o cazo para encher os sacos de fariña foron dous útiles que no seu conxunto se empregaron para acompañar tamén as cantigas nas moendas e nas muiñadas. Mata o porco, Pepa, non seas así. Domingo de Pascua xa che ven aí, xa che ven aí, xa che ven aí. Mata o porco, Pepa, non seas así. Miña nai, miña naiciña, como miña nai ningunha.